Este trofeo, que arrancaba o pasado 10 de xuño, componse de 6 probas, 2 en Asturias, 2 en Cantabria e outras 2 en Galicia. Unha en Viveiro, que supuxo o punto de partida, e a de Boiro, que este domingo pechará a competición. É un trofeo que nesta primeira edición que colaboramos as federacións cántabra, asturiana e a galega nesta categoría de cadetes. Esta vai ser a última carreira deste circuito, desta copa e deste trofeo. Vai ser a última carreira aquí en Boiro, onde se vai entregar os mallós, o malló de líder que de aquí temos, os trofeos do circuito, non? Os distintos clubs participantes achegarán ata o municipio Barbanzán máis dun 100 de competidores nunha carreira de algo máis de 50 km por varios puntos da comarca. A proba nosa consta de 51 km 800 metros nun percorrido que xa é típico aquí, é conocido. É dicir, que sale de Boiro, vai por Egito, sale a Cespón, Taragoña, Rianxo, sube a un Monte Palleiro, Bexo, e ven de volta para cá, subindo Espiñeira, Escarabote e a meta en Boiro. Consta de 2 metas volantes, unha en Rianxo e outra na Reta do Araño, 2 premios de montaña que son en Monte Palleiro e Alto de Bexo, e nada máis. Os clubs que veñen prevese que traigan unha cantidade sobre 110 corredores, categoría cadete todos. Pola súa banda, o alcalde amosou unha vez máis a súa satisfacción por seguir apoiando a promoción deportiva entre a mocidade. Quero agradecer ás federacións que apostaran por Boiro, así como quero agradecer a Ricardo nesa loita continua e permanente durante moitos anos pelexando por o ciclismo boirense e porque os rapaces nosos teñan unha alternativa, os rapaces de Boiro da comarca teñan unha alternativa do deporte, pois a consecución desta proba. Así mesmo pediu a colaboración veciñal ante as molestias que poida ocasionar esta competición na circulación, posto que se tratará soamente dun corte puntual no momento da saída prevista para as 11:30 da mañá.